Pontecesures xa ten todo listo para celebrar a 25ª edición da Festa da Lamprea, unha edición que o Concello renovou para impulsar o seu evento gastronómico. A pesar do alto prezo do produto, o Concello conseguiu mercar 150 lampreas para poder elaborar preto de 500 menús de degustación. O principal, lamprea conseguida, a idea era pois acadar para os 500 menús de degustación. Posiblemente non cheguemos aos 500, intentaremos ser un pouco máis conservadores. Esta edición renovará por completo a festa. A principal novidade é que o menú degustación incluirá 3 elaboracións. A parte da orixinal a bordelesa, farémola tamén en empanada e tamén en escabeche, con cachelos. Por que en escabeche? Digamos que era a maneira orixinal de preparar a lamprea, en tanto en canto en épocas onde había moito excedente, a única maneira de conservala era facendo en escabeche. Entonces facemos un pouco un guiño a esa tradición lampreeira da zona e vamos a facer esas 3 presentacións que seguro que serán do agrado da maioría deles. Outra novidade é que na carpa da festa a xente poderá degustar a lamprea en mesas e con cubertos. Unha carpa remodelada, con novo mobiliario, donde poder estar cómodamente sentados, insistir tamén que todo o que a cubertería, os platos, están todos elaborados en material reciclado, biodegradable. A festa tamén incluirá un show cooking e actividades para nenos. A previsión do Concello é que máis de 3.000 persoas acudan a Pontecesures nesta fin de semana de San Lázaro. Teremos show cooking para que a xente sepa como se plantea, como se prepara unha lamprea, que tipo de preparación ten, e tamén para a cativada, o sábado pola mañán, a partir das 11, teremos uns talleres de ciencia divertida, donde os nenos e nenas achegarán esa carpa, pues, estudiaremos, vemos lamprea, podremos mirar unha lamprea ao microscopio, ver cales son as súas particularidades, cal é o seu ciclo de vida, que é o que o fai un animal especial. Finalmente non haberá reserva previa, e a venda de menús para aqueles que queiran gozar da lamprea de Pontecesures farase na contorna da carpa.